Irmás e irmáns galegos, dende Ortega lo Miño. Con este programa. Ai, Galicia ceibe, Galicia querida, foron moitos anos sin poder falar. Joder, gallego, esto no me lo esperaba yo de ti, ¿eh? Es español. Pues no soy idioma, cabrón, ¿no lo entiendes? Canta y galegos, la idea santa, la independencia, la nosa patria. Lembra, lembra o 5 de novembro. O complot e a traizón sen par. Lembrácenos. A orde máis sinxela que pode dar un rei. Lembrade por que morremos. Españoles para que Galiza nos dan a zonzón. Non son foron do PP, foi a colonización. Benvindas a Lembra, o programa do Galiza Libre para resgatarmos a historia que non nos contaron. A historia silenciada pola narrativa oficial do réxime español. A historia desde aquí, en baixo e á esquerda. Xa non calamos, ni claudicamos. Unha vez houbo unha flor que soulía certa xente no xardín dun grande mente con máis poder que razón. A Rosaleda medrou soa e sen axuda, era forte como a ruda contra o frío e o calor. Saiu o sol e corou co seu vermello impoñente, tanto que o amo e a outra xentes molestou o seu primo. Como a Estatua da Liberdade, a meio enterrar naquela praia do planeta dos macacos, hai episodios da nosa historia que o réxime español sepultou para agocharnos que fomos outra cousa, que podemos ser outra cousa. Neste programa imos falar da Galiza do primeiro terzo do século XX, mas non imos tratar xerazóns literarias nen conciliadoras propostas autonomistas. Aquí imos falar de Redirmo e da República Galega de 1931. A planta quedou sen flor, pero aínda resistía. Para isto, contamos co historiador Antón Santos, especialista na historia do soberanismo galego. A terra considerou. Se cadra, o primeiro é preguntármonos como é que descoñecemos a proclamación da independencia de Galiza en 1931. Sabemos que existe unha achega académica bastante valiosa ao arredismo e refírome á edición facsimilar da revista Fouce cun estudo crítico de Núñez Seixas, penso que a primeiros da década de 90. Sabemos que existe un traballo maiormente inédito, penso que se trata dunha tesina sobre Fuco Gómez de Antón Bao, pero que é descoñecida polo grande público. E despois a historiografía sobre o noso movimento redúcese a unha serie de traballos fragmentarios feitos desde o voluntarismo que non son quen aínda de dar unha visión global de conxunto e sobre todo que aínda non teñen o alcance social que a nos gustaría. Por que digo isto? Digo isto porque todo o que levámoslo feito desde o movimento asociativo, sexa edicións de organizacións políticas, edicións de pequenos colectivos locais, traballos historiográficos máis ou menos aficionados feitos desde publicacións digitais ou como a nosa ou prensa escrita, pero en todo caso isto non responde a un plan delineado, sino que ven sendo unha especie de traballo baseado no voluntarismo e na fragmentariedade. Ten que ver co mundo académico que reina en Galiza, cos seus intereses prioritarios, e tamén ten que ver, curiosamente, coa propia natureza do independentismo,
que a día de hoxe ainda non deu construído un centro de estudos estável e perdurável no tempo que nos permita cubrir esta eiva. De todas maneiras, lonxe da lamentación, é certo que o voluntarismo leva feito un traballo importante e nese traballo estamos apoiándonos hoxe para avanzar. Sabemos que unha historiografía clásica, a historiografía do acontecimiento, moi positivista, que se basea na acumulación pormenorizada de datos, na reconstrucción minuciosa, o máis fiel posible de todo o que aconteceu, de quen foron os protagonistas da historia, de cales foron as siglas, de cales foron os momentos de fundación, de disolución, etc. etc. Esta historiografía é necesaria porque todo saber máis elaborado parte dela, é necesaria tamén porque, como independentistas, para encontrarnos con o noso pasado, necesitamos precisión. É como cando un se encontra ca súa árbore xenealóxica e quere saber con toda esa atitude quen eran os seus antepasados, onde naceron, de onde viñan, cal é a súa trama familiar. Nese sentido, esta historia do acontecimento é precisa e imprescindible, pero a miña idea é que non podemos quedar nela, porque precisamos unha historiografía interpretativa, máis aínda tendo en conta que somos continuadores dese movimento e queremos descubrir as chaves que nos trouxeron até aquí e saber cales foron as súas eivas e cales foron os seus potenciais e os seus acertos. Nese sentido, penso que debemos facer un esforzo moi especial por interpretar. Interpretar quer dicer debater entre nós, facer avaliacións, non ter medo a desmitificar o noso pasado, asinalar as súas carencias e a humanizar os seus protagonistas, non falar só en clave de siglas, estruturas, macroprocesos, que o que fixo certa historiografía tradicionalmente. Non debemos ficar niso. Recoñecéndome. Galegos, espertai do abatimento en que vos ten o sono da indiferenza. Inflamado resoe en as do vento un viva a nosa santa independencia. Valentín Lamas Carvajal, Cartas aos Gallegos, 1875. A Ilustración e as revolucións inglesa, americana, francesa e haitiana serviron de marco ideolóxico para a aparición dun novo tipo de Estado armonizado co capitalismo industrial emerxente no século XVIII, o Estado-nación. Xa non era o rei escollido por Deus o depositario do poder, senón o pobo en abstracto, representado por unha oligarquía nacional, preferentemente burguesa. E velaí a cuestión. Naquela Europa do capitalismo mercantil, alicerzada nos imperios multiétnicos do antigo regime, quen era o pobo? Todos os habitantes dentro das fronteiras de cada seu imperio ou as comunidades milenarias, cultural e históricamente diferenciadas que circunstancialmente ficaron baixo esa autoridade. Unha férrea administración centralizada e homoxeneizadora apareceu ali onde callou a nova idea do Estado-nación, sustituindo as moles estruturas dos vellos imperios europeus. Para ella ela, propagouse o liberalismo, que forneceu sustento teórico á revolución industrial capitalista. Todo o século XIX europeu constituíu un combate na transición dos antigos imperios absolutistas para os estados-nación modernos. Desde o estoupido continental de Napoleón, que propagou o modelo e provocou as independencias latinoamericanas, até a Primeira Guerra Mundial, en que sucumbiron os últimos imperios ruso, otomano e austrohúngaro. Nese marco, xa se contrapuñan dúas versións antagónicas desde o comezo: os nacionalismos de resistencia face aos centralizadores. O determinante, a perspectiva que se adoptase respecto das antigas administracións imperiais, identificándoas ou non cunha nación única. Esta idea motriz da nación que o enche todo medra ao longo do século XIX paralela á revolución industrial do capitalismo e o seu modelo institucional preferente, e vai militarizando e lecionando a cidadanía desde as novas administracións. Nunca unha guerra tivera tantos soldados nin mortos como a Primeira Guerra Mundial. Nunca tanta populación fora recrutada e adoutrinada en toda a historia da humanidade.
O momento de eclosión total do Estado-nación dáse aí, e tanto produce os fascismos adoradores do Estado étnico como a estatalización do socialismo marxista, antes fundamente comunitarista. Deitzen naute frantxen aldera. Crer na nación española milenaria no presente non é máis que unha consecuencia da interiorización das narrativas españolistas do XIX, que fixaron na historia reinterpretada teleolóxicamente, finalista, o seu piar fundamental. Abonda con vermos como esa idea está ausente mesmo a comezos do XIX por certificar. Por iso resulta tan ridículo procurar definicións nacionais acabadas nos provincialistas americanos e galegos como identificar a España actual coa nación española transcontinental das Cortes de Cádiz. Pola mesma, canto máis retrocedemos no tempo, máis se relacionan as independencias co avanzo do liberalismo e menos nacionalistas no sentido estricto son. O Garibaldi que unifica Italia nascera na finalmente francesa Niza. O José de San Martín que independiza a Argentina era un militar español criado en Andalucía. Napoleón viñera ao mundo na República Corsa, malia rematar de emperador da Franza. Isto resulta fundamental para podermos entender tamén a evolución do noso propio soberanismo, sempre en relación dialéctica co nacionalismo español, o seu antagonista en formación. Para preguntarnos cal é a orixe do independentismo, podemos recorrer a dúas fórmulas. Primeiro, vamos recorrer a cal é o marco de pensamento e o tipo de doutrina política que permite o nacimento dun movimento como este. En este sentido, hai un contexto historiográfico moi forte. Comezamos a falar do independentismo cando existen movimentos nacionalistas, así denominados, cando se estende no mundo das ideoloxías a doutrina do dereito a autodeterminación dos povos e cando se manexan termos como soberanía, soberanía compartida, federalismo, confederalismo. Nese punto aparece a idea independentista ou a proposta independentista como fórmula concreta para plasmar o maior grau de soberanía posible dun territorio, dunha nación. En este sentido, o mundo académico e tamén o mundo militante coinciden a sinalar que o independentismo galego, como outros movimentos semellantes na Europa, nace na década dos 20. Sin embargo, eu penso que temos que rastexar máis atrás para procurar antecedentes, porque hai unha especie de, digamos, de vanceiros, si queres, difusos, sentimentais, simbólicos, que arrancan moito máis atrás no tempo. Con isto quero referirme ao uso por parte de certos galegos da palabra independencia. Obviamente que no século XIX a palabra independencia non ten o sentido estrito, riguroso de secesión ou de separación que lle damos hoxe en día. Pero sí que ten un valor político importante, porque eu penso que demostra a plasmación da consciencia galega no nivel máis elaborado, no nivel de exixencia máis radical sobre o noso futuro como povo. No século XIX aparece unha conciencia galega e galeguista que é cultural, que despois é política, e dentro desta conciencia política hai sectores e persoas que elevan ao máximo nivel posible e que reclaman, sen unha formulación demasiado concreta, que Galiza desfrute de tanto autogoberno e sexa merecente de tanto respeito como iso é posible nas circunstancias da época. E aquí aparecen personaxes moi curiosos e aínda non tan reivindicados como deberan, como o cura Juan Antonio Pose, un crego de Soesto, de Laxe, que contrariamente a maioría dos seus contemporáneos, sobre todo no mundo eclesiástico, era un home de ideas avanzadas, liberais e constitucionalistas, que ante o desprezo polo do que era o xeto Galiza, xusto despois da Guerra do Francés, pois formulou a hipótese dunha independencia do noso país. Sabemos que en Faraldo, nos provincialistas, sobre todo no núcleo estudantil, intelectual que apoia a insurrección, a fórmula independentista
aparece claramente e equipárase a reivindicación nacional galega a reivindicación que naquela altura libran outros povos europeos como poden ser os poloneses. E se nos imos a unha figura considerada habitualmente dirixente do regionalismo conservador e católico como Alfredo Brañas, vemos que el tamén utiliza a palabra independencia, nomeadamente naqueles versos que unhas décadas máis tarde van utilizar as mocidades galeguistas como himno e que vai ser recuperada pola AMI na década de 90. El hombre se hizo siempre de todo material, de villas sensoriales o barrio marginal. O españolismo naceu coa pretensón de transformar o imperio hispánico dos Borbóns nun Estado-nación liberal. Porén, a perda temperada da maioría dos seus territorios latinoamericanos, coa catástrofe económica que isto lle supuxo, converteulle ese obxectivo en inalcanzável. A oligarquía terratenente militar castellano-andaluza, que monopolizaba o poder do século XVI, xamais foi deslocada ou domesticada por unha burguesía de seu. Daí, o violento carácter imperialista e retrógrado deste nacionalismo de Estado que se enfrentou ás únicas dúas auténticas burguesías industriais, produtivas, no territorio que lle restaba, a vasca e a catalá. A manifestación política deste enfrentamento deu na construción de proxectos nacionais contrapostos. Sucesos como un preso, Amalia abandonada por la bala, la vergüenza, el amor. A España, que incluía a América, a África e a Asia, acabou humillada coa perda de Cuba no remate do XIX. Durante a conformación da súa narrativa nacionalista ao longo do século, España convertera a illa caribeña nun territorio case máis español que o Palacio de la Zarzuela, para compensar así as perdas americanas anteriores. O golpe de 98 sobreviulle no apoxeo do Estado-nación a nivel europeo, en plena expansión colonial das potencias capitalistas. Un resentimento xordo, equiparábelo ao da Alemanha da porguerra, arrufou aínda máis o carácter retrógrado do españolismo nese momento, que aínda se lle fortaleceu máis coa Guerra de Marrocos. De feito, as diferentes campañas africanas do XIX e XX son a causa da aparición da idea de reconquista na interpretación españolista da Idade Media peninsular. De negros el machete y sin encadenar. O nacionalismo español, lonxe das narrativas liberais das nacións independizadas, construíuse así sobre a base supremacista da súa superioridade natural como vello imperio e na loita racista contra os mouros. Nuestra canción. Neste contexto, o modelo de movimento de libertación nacional galego sempre estivo máis próximo aos latinoamericanos, periféricos, coloniais, do que ao nacionalismo vasco e catalán. A propia Revolución de 1846 seguía un esquema paralelo ao das independencias americanas dúas décadas anteriores. Por outra banda, o galeguismo sería incomprensível sen o peso determinante da emigración a unha Cuba independentista. Con eles partillamos ata inferiorización racializada, cando galegos e negros sofreron escravitude nas plantacións cubanas. Aliás, o número de nador na Galiza, que participou e mesmo dirixiu os procesos independentistas latinoamericanos contra España en todo o continente, resulta abraiante, igual que o dos revolucionarios e sindicalistas posteriores. Somos abertamente arredistas. Pensamos que o arredismo é a única salvación de Galiza e, polo tanto, o noso pensamento atender ao espallamento da idea arredista, única salvación para o noso preito nacionalista. Estamos dispostos a facer toda cuanta propaganda for precisa para que a xiña latexe na alma dos celtas o sagro berro da independencia. Tomás Rodríguez, Nós, órgao da Xuntanza Nacionalista da Habana, 1 de xaneiro de 1921. Por que o arredismo xurde na emigración? Hai varias hipóteses que se poñen encima da mesa, pero parece ser que o elemento migratorio ten un papel fundamental na conformación do movimento. De feito, se comparamos as voces que se erguen a favor da independencia na propia Galiza nos anos 20 e 30 coas que se erguen alén mar, por volumen e por intensidade non teñen comparación. A formulación é moito máis forte, moito máis decidida en lugares como Cuba ou a Fouce. Ali unha escisión da Irmandade Nacionalista Galega dá lugar á Sociedade
nacionalista Pondal e esta a revista Fouce que tamén coñecemos e tanto temos estudado. Cal é a resposta á pregunta? Apúntanse varios elementos. Un deles é bastante primario, pero penso que ten a súa carga explicativa, e di que a emigración, o fenómeno do afastamento da terra, de por sí intensifica os sentimentos nacionais das persoas. Isto ten unha lógica que non necesita moita explicación. A emigración é unha experiencia de desamparo, de perda do marco de referencias, e as persoas, lonxe do berce, digamos, buscamos reubicarnos e ou ben abandonamos a nosa identidade por completo para fabricar outra totalmente diferente e integrarnos, ou ben buscamos apoio e cobertura nos nosos elementos máis coñecidos, non? Etnicidade, lingua, religión, costumes, e a rede asociativa galega da emigración favorece que a identidade étnica galega derive nunha identidade nacional. Penso que isto foi o que viviron os homes da Fouce, os homes do Comité Revolucionario Arredista Galego, como viviron os habitantes, os cidadáns de outros países que se viron forzados a abandonar a terra. Outro elemento que non é contradictorio co anterior e que o reforza é o carácter progresista, moderno, cosmopolita, todos estes adxectivos que podemos utilizar daqueles países naquela altura histórica, onde se xuntaban persoas de moi diversa procedencia, onde se xuntaba idearios moi avanzados do movimento obreiro, do movimento socialista, do movimento anarquista, da masonería, e que permitían a formulación do problema específico dos galegos e das galegas en chaves universais, non? Digamos, nas chaves daqueles movimentos que estaban diseñando un futuro utópico para a humanidade. Galiza ten fe na súa santa causa. Galiza aguarda que os seus fillos corran a tomar as armas axiña, para botar fora do seu territorio as hordas estranxeiras, o dominio despótico e opresor dos eunucos do poder centralista. Galiza quer ter na súa bandeira, como heroe calendaria, as palabras de patria e liberdade, para que seus fillos morran sen arrastrar cadeas. Non somos españois, nen temos por que amar a España. Antes, polo contrario, temos, iso sin, por que odiala. Manifesto Independencia ou Morte. Comité Revolucionario Arredista Galego, 25 de xullo de 1922. Labregos, galegos todos, non máis humillazóns, non máis timidez, non máis tolerancias. Desterrade de vós toda indiferenza e lancémonos todos á revolución. Únicamente así podemos por fin a tanta injustiza, aldraxe e latrocinio e conseguirmos que a terra sexa de quen a traballar. Adiante, pois, que a vitoria ha ser nosa. Comité Revolucionario Arredista Galego, A Habana, 12 de marzo de 1922. E ainda hai un terceiro elemento que eu sinalaría, e que se ten estudado menos, polo menos eu teño visto referenciado moi pouquiñas veces. É que unha sociedade como a galega, na que as clases dominantes teñen unha continuidade histórica moi grande, un nivel de control social forte, especialmente no rural, e alá onde o control social é máis estrito e máis abafante. Pois eu penso que o feito de abandonar a túa terra e moverte cara a un medio onde o control era menor, onde a liberdade de expresión tiña unhas condicións moito máis favorables e onde incluso toda a censura do ámbito laboral, familiar, veciñal non xogaba tan forte, permitía que a xente mostrase as súas conviccións políticas de outra maneira. E quizá, porque non dicilo, había máis independentistas na Galiza dos que podíamos supoñer, pero eses independentistas non se atrevían a expresarse ou non se atrevían a dar o paso á política organizada. Iso permitiu a América. En
En 1916 produciuse en Irlanda o levantamento de Pascua e deu así comezo a primeira revolución anticolonial do século XX. En 1917 triunfou a Revolución Soviética e estendeu o direito de autodeterminación a todas as nazóns do Imperio Zarista. En 1918, Estados Unidos propuxo os 14 puntos de Wilson para acabar coa Primeira Guerra Mundial. O eixo principal dese plano constituía o direito de autodeterminación para as nazóns dos vellos imperios europeos. Estes tres feitos axudan a explicar o nascimento das Irmandades da Fala en 1916 e a publicación do autodeterminista Manifesto de Lugo en 1918. O levantamento de Pascua fascinou os nacionalismos de resistencia de todo o mundo e moito máis o galego, que tiña a illa pola súa irmanciña do norte. A tempo que Irlanda, a sublime nación irlandesa, traballa en prol dunha causa nobre, dun desexo admirável, dun separatismo absoluto. Os bons galegos desexamos o mesmo para a nosa patria. Desexamos xebrarnos da tiránica España, cova de cóbregas non digna de ternos como seus fillos. Queremos unha patria seibe, sen oligarquías nin deshonras, sen casicatos nen políticas vergoñentas. Camilo Díaz, Nós, órgão da Xuntanza Nacionalista da Habana, 1 de xaneiro de 1921. Que un pequeno grupo de patriotas se guindase a inmolación ocupando o edificio de Correos de Dublín para proclamar a República Irlandesa. Que o fixesen nun contexto adverso en que foron rexeitados pola propia cidadanía que lles cuspía ou se insultaba por radicais. Que acabasen conquistando a hexemonía social a través do martirio nas cadeas británicas. E para delirio final, que desen conseguido un Estado libre irlandés en 1921, derrotando o imperio máis poderoso do momento. Aquilo, á forza, tiña que conmover os soberanistas galegos até a cerna. Esta tarde no Ateneo pronunciou un discurso don Basilio Álvarez, que falou sobre o caciquismo galego e os acontecimentos de Tui. O orador expresouse en tons violentos, apostrofando o caciquismo galego. Defendeu os ideais nacionalistas e abogou por unha Galiza independente, ceibe, xebrada do resto de España. Dixo que non ia haber redención até se erguer unha bandeira cuxo lema sexa todo por e para Galiza. El ideal gallego, 2 de decembro de 1922. A organización política que centrou todo este rápido proceso, o Sinn Féin, faille pedir ao poeta Manuel Antonio unha revolución Sinn Féiner para a Galiza. A súa tradución do gaélico ao galego sería Nós Sós. E igual que apareceu un partido nos Outros Sols na Cataluña, a Bufé que inspirou o nome da revista Nós e do boletín do mesmo nome dos arredistas galegos emigrados na Habana. Nós queremos que se nos dé a independencia. Nós non queremos seguir gobernados por máis tempo por un goberno que non coñece os costumes dos seus gobernados. Até o de agora conformábámonos cunha autonomía máis ou menos ampla. Mais hoxe, que iso é nada e todo o mesmo, imos dereitos ao separatismo. Xavier Pardo, Nós, órgão da Xuntanza Nacionalista da Habana, 1 de xaneiro de 1921. Do mesmo xeito, o xuramento de lealdade á República Irlandesa proclamada no 16, que realizaban os militantes do IRA, ecoa neste outro do Comité Revolucionario Arredista da Habana. Xuro solemnemente fidelidade verdadeira e lealdade á causa revolucionaria arredista galega e comprométome a practicar os seguintes mandamentos. Primeiro, recoñezo que a bandeira galega é a única que fico obrigado e estarei disposto a defender até a cova. Segundo, considero que Galiza ten sacro dereito á súa independencia absoluta. Por tanto, teño de pôr a miña vida ao servizo do ideal. Terceiro, non negarei xamais a miña condición de galego arredista e sin farei propaganda arredista galega sempre que tiver ocasión, sen darme nunca a coñecer como asociado do Comité Revolucionario Arredista Galego. Noveno, non divulgarei xamais a organización interior do comité, nen o nome de ningún asociado do mesmo, nen farei ningunha manifestación que puder interromper a boa marcha do devandito comité,
ou prexudicar algún asociado deste. Irmáus galegos, a patria chámanos ao combate. Xuremos por ela vencer ou morrer. O modelo paradigmático máis coñecido é o irlandés, que sabemos que influiu en Foucault Gómez, pero é un modelo que tamén existe en Cataluña. Está por trás da tentativa insurreccional de Maciá nos momentos finais da ditadura de Primo de Rivera. É un modelo que tamén influe fortemente nos homes da Fouce e que está presente en moitos textos das mocidades galeguistas do Guieiro a partir do ano 34, en textos asinados por Illa Couto, por Fernández del Riego, por Celso Emilio Ferreiro ou por Xosé Velo, que é un home que, como ben sabemos, levará incluso este espírito alén do independentismo e o levará até as últimas consecuencias na súa loita contra a ditadura uns anos despois. Pero, en todo caso, esa é outra historia. Na boca de Castelao 1000 primaveras floriron e o lume nacionalista todas las almas luciron. Palabras de Cabanillas tal como estrelas ergueron e as estancias do silencio con novas luces encheron. Peña Nova de Vilalba, Vilar Ponte de Viveiro, Ángel Casale Viqueira, Lence, Santa de Mosteiro, xuntaronse na cidade, viñeron de toda a patria, as irmandades da fala e as sociedades agrarias. Na Galiza, o non asentimento de ningunha clase, e isto que acontece hoxe por hoxe, desgrasadamente, entre a maioría dos galegos, ou existe, como acontece na Cataluña, un forte sentimento patriótico nacionalista que no momento presente latexa na minoría de escolleitos, cada vez menos minoría, que ven criando a forte consciencia nacional decididamente arredista, cuyos frutos xurdios xa comezan a facerse patentes e tangíveis. Ramón Vilar Ponte, La Zarpa, 17 de xaneiro de 1923. A verba nacionalista floreceu como unha rosa. Bueno, pois durante a década dos 30 creo que asistimos a ocasión de ouro na que o movimento, para alén de ser unha formulación teórica, o desexo dun grupo de migrantes radicalizados moi lonxe daqui, pois asistimos a ocasión, digo, para que o movimento se faga un movimento social e político real, e quen lea con un pouco de detalle os editoriais e os artigos de opinión da Fouce daqueles anos darase de conta de que a proclamación da Segunda República é o momento idóneo, segundo os arredistas, para que na Galiza se artelle un movimento independentista digno de tal nome e radicalmente diferenciado do galeguismo moderado e de mínimos que se organiza alrededor da proposta da consecución do Estatuto. Según un sistema tributario antinatural, organizado e posto en práctica con descoñecemento das nosas características, Galiza pode facerse cargo de todas as obrigas do Estado e aínda lle sobran 9 millóns de pesetas, se contar os que noutros conceitos deixou de computar Alexandre Bóveda Iglesias por falla de dados, non resulta aventurado afirmar que a independencia absoluta faría un país capaz dos máis grandes progresos. A Fouce, novembro de 1931. Cantei nun día gris, escollín todos os versos que ensinaban o mellor de min, e fun pasear o sol, ca paixón dunha conciencia da que emerxe unha revolución. A República Española proclamouse o 14 de abril de 1931. Porén, en Cataluña, na mesma data, foi proclamada a República Catalá até o 17 de abril de 1931. Ese día, o goberno provisorio español deu convencido ao presidente Maciá da viabilidade dun amplo autogoberno nunha República Española federável. En maio, constituíuse na Galiza a Asemblea polo Autogoberno, co obxectivo de dotar o noso país dun Estado libre federado como o irlandés e o catalán incipiente. Participaron todas as organizacións republicanas,
e Alonso Ríos, delegado da Federación de Sociedades Galegas da Argentina, foi nomeado presidente. Deixar de amar En xuño, o goberno provisorio español realizou un recorte orzamentario e paralizou as obras do camiño de ferro Zamora-Ourense. Durante semanas, os operarios socializaron as súas demandas de continuidade das obras. En Ourense, sucedéronse mítins de Otero Pedraio e Roberto Blanco Torres en apoio dos traballadores. Porén, malia os múltiplos rogos a Madrid, a decisión do goberno español mantívose intacta. O sentimento de agravio creceu no pobo galego de norte a sur, xa ora que con máis virulencia nos treitos afectados. E o 25 de xuño estourou en Ourense. Dada a negativa do goberno, formouse axiña unha manifestación de máis de 1000 persoas que se guindou á rúa estoupando en vivas á República Galega. Así se dirixiron ao goberno civil, onde pediron a dimisión do gobernador, que sei que ofereceu resignar o mando. Depois, marcharon para o Consello e a 1:30 da mañá izaron a bandeira galega de carón republicana, para seguiren polas rúas dándolle vivas á República Galega. A seguir, foron á central de telefones, desde onde realizaron conferencias dando conta da proclamación da República Galega. Moitos dos manifestantes foron a varias fábricas e fixeron soar as sirenes, o que alarmou a populación e provocou que moitísimas persoas saísen ás rúas para se informaren do que ocorría. Ás 3 da mañá, a efervescencia continúa. A correspondencia militar, 25 de xuño de 1931. A multitude, cheia de indignación, dirixiuse ao Consello ás 2 da madrugada. Isou no balcón principal a bandeira galega, no medio dunha grande ovasón, e un manifestante proclamou a República Galega. A mañá, hase realizar unha asamblea de representacións de toda Galiza e Zamora para trataren da demisión de todos os cargos oficiais, da abstención nas eleicións e de outros acordos de grande importancia. La Vanguardia, Barcelona, 26 de xuño de 1931. Esta noite aínda seguía pendurada a bandeira regional canda a bandeira republicana. Algúns extremistas percorreron as rúas dándolle vivas á República Galega. É quase seguro que se vai ir á greve en toda Galiza, alén de practicarse a abstención electoral. ABC, 26 de xuño de 1931. Los caminos fechados, lumes azules e brancos, reclamo a libertade para o meu povo. Ao día seguinte, a nova provocou a reacción rápida do proletariado compostelano. Os obreiros de Santiago peden o Estado galego. Tivo lugar unha xuntanza dos elementos obreiros para trataren a suspensión das obras do tren, que produciu descontente unánime. Na reunión, foi proposta a idea de imitar o exemplo de Cataluña e proclamar o Estado galego como medio de evitar no futuro as continuas desatencións que se lle fan a Galiza desde o poder central. El pueblo gallego, Compostela, 26 de xuño de 1931. Domestican e reprimen a man de obra máis barata e máis leal. Pola noite, en Ourense, os alzados asaltaron a delegación do goberno, arrincaron a bandeira republicana española e sustituíron-na pola galega. Como transcorreu o tempo e a solución tan desexada non chegou, estourou o motín. A forza pública quixo conter a avalancha, mas a multitude atropelou os guardas e entrou por asalto no goberno civil. Subiu aos andares superiores e isou a bandeira galega no balcón principal. Despois do relatado, no centro obreiro acordouse que, como todos os prazos se esgotaran, xa non se guardaba máis e a mañá hase declarar a greve xeral en toda Galiza. Faro de Vigo, Ourense, 27 de xuño de 1931. Diante da decepción sofrida, a xente comezou a dar berros subversivos.
tentando asaltar o edificio do goberno civil. Penetraron nele moitas persoas que izaron no balcón principal a bandeira galega. A multitude estoupou en vivas a República Galega. La Voz de Galicia, 27 de xuño de 1931. Xuntemos forzas para loitar contra un sistema criminal. Todos xuntos non nos vencerán. O pobo unido berrará, arderán as rúas, nas súas mans todos arriba, non nos calarán. Até acabar con eles, a loita continúa. Se berros nas rúas de revolución. Até acabar con eles, a loita continúa. Hoy se berros nas rúas de revolución. Como se historia non fora connosco. O 27 de xuño, unha enorme mobilización obreira axitou Compostela, asaltou o Concello e repetiu a proclamación da República Galega. Alonso Ríos, presidente da Asamblea polo Autogoberno, foi nomeado ali mesmo presidente do Estado galego. Nuestra festa, basta ya de mirarnos de otro lado, afondarte tanto todo picar. Santiago, segundo acordado no mitin que tivo lugar antonte, iniciou onte ao mediodía o paro xeral. Fecháronse todos os comercios no medio da maior tranquilidade. Na praza do hospital congregáronse os obreiros, onde se organizou unha especie de mitin. Ao rematar o mitin, formouse unha manifestación imponente que se dirixiu ao Concello, onde se izou a bandeira branca e azul e se proclamou o Estado galego. Demitiron de contado todas as autoridades. O pobo pediu clamorosamente que Alonso Ríos ocupase a presidencia da Xunta Revolucionaria e daquela dixo este que era do pobo e que antes de ceder habían pasar sobre o seu cadáver. Santiago encóntrase á expectativa do que acontece no resto do país. El pueblo gallego, 28 de xuño de 1931. A nosa historia farémolanos. Salemos de antes mortas que escravas. As intervencións daquel día conserváronse grazas á crónica del pueblo gallego. Frente vistes tempos de escuridade e eterno inverno. Santiago. Ás 7 horas da tarde realizouse na Alameda un mitin monstro, verdadeira apoteose da exaltación galega. Carneiro Valenzuela dirixe a palabra ao enorme xentío, dicendo que obra só para desafiar unha medida dictatorial que con el se tomara. O alcaide ameazara terminantemente co cárcere se tornaba a falar en público, por consideralo elemento perigoso. Continúa. Só a revolución poderá redimir Galiza, e a revolución há que comezar a facela, asténdose de votar hoxe nesa amañada que chaman eleicións. Un telegrama dubidoso trata de engaiolar a opinión para que teñan lugar e, aos 3 días despois, suportar outra vez a eterna pitizón do paria e consolar os obreiros co xornal de 3 míseras pesetas de subsidio. Isto ten que acabar, e acabará por riba de todo. Galiza demonstra ben ás claras que está en pé, en aberta revolución para recuperar a súa liberdade, a súa autonomía e a súa independencia absoluta. Cidadáns, termina o orador, neste momento non nos interesa a República Federal Española, senón a República Galega. Proclamémola por riba de todos os caciquismos, de todos os gobernos civís, de todas as arbitrariedades do poder central. El pueblo gallego, 28 de xuño de 1931. Eu teño sede, non podo atopar. Fala a continuación Eduardo Ponte, de coñecida ideoloxía comunista. Rexeita os aplausos, dicendo que debían todos os cidadáns galegos concentrar no corazón e no cérebro esa forza espontánea que lles fai bater as maus, que desexa potencia para poder levar á forca a todos os que actualmente os están a vender, para aplicarlles con desesperada enerxía o argumento do tolo redentor do manicomio. Rematou pedindo unha Galiza soviética, se fai falla, e foi aplaudido intensamente. El pueblo gallego, 28 de xuño de 1931. Que eu teño
sereno no coido atopar. Agora fala en Santiago para dicer unhas poucas verdades que han de avaliar a vosa desconfianza frente ao poder central, exaltando o espírito revolucionario. Há que facer a revolución na rúa e por todos os meios, porque se esgotaron xa as vías de solución humillantes. Nos gobernos civís acobíllase o máis denigrante caciquismo. As candidaturas formadas até agora están ateigadas de caciques. A verdadeira vontade galega, democráticamente revolucionaria, aínda non deixou ouvir a súa voz, e eu conxúrovos, cidadás, a que fagamos de vez a nosa revolución por riba de todos os poderes centrais habidos e por haber, proclamando a nosa independencia e abrazándonos, se compre, agarimosamente a Portugal, a nosa irmá. Cidadáns, imos facer a revolución, se é preciso, coas armas na mau. A alma de Santiago, corazón de Galiza, vibrou nestes momentos unánime cos altos pensamentos, o calor dos nobres ideais da Galiza ceibe completamente, libre e reivindicada antes que cousa ningunha. Discurso do presidente Alonso Ríos na proclamación da República Galega en Compostela, 28 de xuño de 1931. Por suposto, a nova da proclamación da República Galega traspasou as fronteiras. O goberno ven de parar os traballos do camiño de ferro Coruña-Ourense. Os camións e os autocarros están a acabar co camiño de ferro. E como consecuencia, os galegos van proclamar a República Socialista da Galiza, ata que comecen de novo os traballos no camiño de ferro. Aliás, van facer unha greve xeral no día das eleiçóns e non van ir votar. Carta de Ernest Hemingway a Joan dos Pasos, o 28 de xuño de 1931. Persoas ben informadas que chegan de Santiago de Compostela din que, na manifestación do sábado nesa cidade, se izou na Casa Consistorial a bandeira branca e azul de Galiza, proclamándose a República Galega. As autoridades locais foron destituídas e Alonso Ríos nomeado xefe da Xunta Revolucionaria. Irmáns galegos, ergamos a testa de vez, ollemos o horizonte, revistámonos de valor cívico e accedamos ás súplicas da nosa Galiza, da Galiza que precisa da axuda de todos os seus fillos nesta hora suprema para ceibarse da oprobiosa escravitude a que a ten sometido o centralismo español. Somémonos a revoldaina redista galega actual, ven enviando recursos para sustela, xa embarcándonos para, unha vez na nosa patria, empuñar as armas para loitar valentemente até morrer ou vencer na contenda. Comité Revolucionario Arredista Galego, A Habana, 29 de xuño de 1931. O 28 de xuño, día das eleicións constituíntes da República Española, o poder foi devolto ás autoridades coloniais. Porén, o goberno de Madrid anunciou xa o día 1 de xullo que ia reanudar as obras do camiño de ferro na Galiza. Sabemos que a Segunda República Española comeza no noso país coa proclamación da Primeira República Galega arredor da paralización das obras do camiño de ferro Ourense-Zamora. Sabemos que esa pequena insurrección non merece casi ningunha atención nas páxinas da prensa galeguista maioritaria, nomeadamente en nosa terra, e isto causa un certo estupor na prensa redista de migración, que se pregunta por que os galeguistas non aproveitan este certo baleiro de poder da Constitución do novo réxime para introducir a reivindicación galega en toda a súa firmeza, en toda a súa contundencia. O certo que existían dúas estrategias diferenciadas xa naquela época, unha estrategia máis gradualista que buscaba a comprensión dos sectores máis progresistas da esquerda española, é unha estrategia que pivotaba únicamente nas forzas galegas e que procuraba a ruptura sin ambaxes. A canción de
che traio. Non é máis que un berro, algo así como desesperado. Campo de batalla, pragado de espiñas, todas as promesas que quedaron feitas utopía. Durante o ano pasado cambiou moito a fasquía dos problemas galegos. Estábamos coa monarquía, hoxe estamos coa república. Agora os nosos anseios teñen unha vía máis doada. Nela teñen que sobrevivir as solucións necesarias. Autonomía ou nada, é dicer, o mesmo que antes o statu quo. Ou ben, se non se quer dar o pouco, o que é debido, exixir o moito, é dicer, a independencia. E logo que os separadores non nos chamen separatistas. Roberto Blanco Torres, A Nosa Terra, 25 de xullo de 1931. Só nos queda contar a tarde. Por agora, aínda cumpre aguardar, mas paréceme que tal como se van pondo as cousas, non tardarei en combater a República coa mesma enerxía coa que combatín a monarquía. Porque se a República se declara inimiga de Galiza, por riba da República está a nosa terra, que temos que seguir defendendo contra a tiranía. Chámese como se chame, que o nome é o de menos. A nosa actuación ten de ser de franco arredismo. Víctor Casas, A Nosa Terra, 1 de xuño de 1931. Uns veñen, outros van, e nos seguimos aquí dando guerra. En que estabas a pensar cando fuxiches para outra trincheira? Isto que se manifesta na proclamación da Primeira República arredor das movilizacións polo camiño de ferro e que supón unha emenda non só teórica, sino tamén práctica ao galeguismo maioritario tal como coñecemos. E se analizamos quen son os protagonistas da proclama de xuño do 31, vemos que son persoas que non teñen nada que ver coa intelectualidade, que non teñen que ver coa erudición, que son persoas maioritariamente formadas no movimento agrario, no movimento obreiro de Alenmar e vinculados coa esquerda. Os nomes aparecen nos estudos xa realizados o efecto. Falamos de Alonso Ríos, falamos de Manuel Puente, falamos de Carnero Valenzuela, falamos de persoas que veñen de abaixo e que veñen da movilización popular. Nada que ver co prototipo do galeguista erudito encerrado nunha biblioteca realizando estudos antropolóxicos. E nada que ver coa idea que se ten consolidado históricamente do galeguismo como un movimento exclusivamente afincado nas clases medias, na atitude contemplativa ou unha política gradualista. Nas xuntanzas previas, todos os concorrentes adiviñamos en Alonso Ríos a vontade que debía encarrilar as discusións. E así foi como ele ocupou o sitial da presidencia, que naquel intre era a presidencia da Galiza, a asamblea en que todas as forzas republicanas do noso país ían exercer democráticamente un dereito de iniciativa. Limer de Castelao ao libro de Alonso Ríos co pensamento na patria galega. Buenos Aires, 1942. En marzo de 1932 repetíronse as proclamas da República Galega no Carballiño, Maceda ou Vilar de Barrio, así como en Mondoñedo, por militantes da recén nada Unión Socialista Galega. Só 2 meses antes, o estudantado de Compostela efectuara unha greve no transcurso da cal sustituíran a bandeira republicana española pola galega no balcón do Concello santiagués. Un momento de máxima tensión nesa nova baja reivindicativa de 1932 tivo lugar ao declararse a greve xeral en Ourense, seguida en grande parte da provincia. O gobernador civil, Varela Radio, ordenou entón que a policía cargase contra os manifestantes, polo que se produciron varios feridos de bala, así como a morte de Xenaro Ortiz, de tan só 15 anos de idade. Componente do Sultrea, Xenaro Ortiz Neira era un militante independentista, mas o Partido Galegista limitouse a pedir serenidade e a demisión do gobernador civil. Ourense. A Casa do Pobo entregoulle ao gobernador civil as conclusións acordadas diante da ameaza de suspensión das obras do camiño de ferro Ourense-Samola.
Remata dicendo que, se esgotados os medios legais, o goberno non consigna a cuantidade necesaria para a continuación das obras, os traballadores hanse declarar en franca rebeldía, até conseguiren a independencia de Galiza para construíren o camiño de ferro polos seus propios medios. El Compostelano, 7 de marzo de 1932. Tomaremos dende abaixo outra saída polas nosas vidas esta partida. Ímola gañar, non tenemos a caída, coa cabeza erguida veremos libres, venceremos nos, venceremos nos, venceremos nos. Bueno, a influencia da época é tamén fundamental porque o movimento dos anos 30 responde a causas internas endóxenas, unha causa tan endóxena como o arraigado sentimento galego de desprezo por parte do poder central, non? Estamos falando dunha parte importante dun pobo que se subleva contra un goberno republicano que se decide a paralizar unha infraestructura considerada básica para Galiza. Eu penso que ese sentimento de desconsideración, de aldraxe, de esquecimento está presente de maneira transversal en sectores moi amplos do pobo galego. O que fan os arredistas naquel mes de xuño é capitalizalo. Pero por outra parte hai unhas influencias foráneas ou se queres internacionais moi claras, como un estado de consciencia generalizado que compartían moitos povos, moitas nacións en estado da época. Antes falábamos do contexto da Primeira Guerra Mundial, do contexto da Revolución Bolchevique, do contexto da doutrina Wilson, pero que temos que falar de que desde finais dos 10, primeiros dos 20, existen na Europa movimentos nacionalistas de carácter insurreccional, xenéricamente orientados á esquerda, e que fan gala do ilegalismo, da acción directa, do choque contra o Estado. Xustiza Férez Grevia, xustiza Baril, que esmagulla as cabezas dos negreiros opresores. Temos unha liberdade que conquistar, unha terra que facer nosa e unha patria que independizar. Temos unha historia que escrever, temos que entoar un himno usado que sexa berro de rebeldía. Xoan Xesús González, Verbas Evangélicas, 1923. Desde un punto de vista actual é como estes feitos, que son un capital simbólico importantísimo para un movimento de afirmación nacional, pasan totalmente desapercibidos ou son deliberadamente esquecidos até que a primeiros do século XXI o movimento asociativo independentista o recupera, como está a recuperar a figura de Xoan Xesús González e a Unión Socialista Galega, primeira síntese entre independentismo e marxismo. Interésanos somente procurar un vencello que nos xunja a todos os socialistas galegos que, sentindo fundamente a vida de Galiza, sentimos tamén as doutrinas marxistas e nos esforzamos en adaptalas á realidade galega. Os povos non se poden sentir irmãos se non se senten seibes, se non se senten donos das súas personalidades. Xoan Xesús González, A nosa terra, 1932. Pola vosa liberdade, polas vosas terras, polos vosos bens todos, en pé, campesiños, viva Galiza ceibe, há que conseguir a liberdade de Galiza, aínda que sexa botando maus das xeiras da revolución. Quérennos roubar todo o que temos, formade as vosas xuntas de defensa parroquial. Manifesto en pé, campesiños, da Unión Socialista Galega, 1932. Non me importan votos nin exclusións de ningún partido. Se a Unión Socialista Galega non é unha agrupación política de moitos centos de filiados, ten abondos para manter en pé esta idea nacionalista galega que eu defendo. Conquistar, cos bons e generosos, unha independización completa da nosa terra. Xoan Xesús González, Regionalismo, Nacionalismo, Separatismo, 1933. Despois de todo o que acabamos de ver, como é posible que xa non só a maioría da populación galega o descoñeza, senón a maioría da militancia nacionalista?
podemos preguntarnos, hai unha tentativa de ocultamento? Ben, pode que haxa unha tentativa de ocultamento no ensino oficial, que ten unhas razóns lóxicas evidentes, que é privarnos de referentes, privarnos de autoestima, privarnos de dignidade, pero non penso que se poida falar de ocultamento no caso do nacionalismo maioritario, nin do galeguismo, que se move en claves moderadas. Penso simplemente que son historias e prácticas disruptivas. Que quero dicir disruptivas? Que rompen coa imaxen que o galeguismo ten elaborado de si mesmo durante o século XX. O que decía anteriormente, un movimento baseado sobre todo, casi exclusivamente, na potencia intelectual, na capacidade de formular programas políticos moderados, transversais, que merecen certa comprensión por parte dos adversarios ou dos enemigos. Ese independentismo popular, práctico, de acción directa, formado por traballadores, non nos esquezamos tampouco que alén mar quen está nutrindo a fouce non son maioritariamente literatos, son empregados, asalariados de Bos Aires, rompe a idea de nos mesmos. Penso que unha idea a grandes rasgos incorrecta e imprecisa, é unha idea que non beneficia nin favorece o noso avance. E así chegamos a paradoxos con que un feito que mereceu atención internacional na prensa da época, na prensa alemá, na prensa estadounidense, na prensa inglesa, na prensa francesa, como foi a proclamación da Primeira República no 31, pasa desapercibido para parte da base social nacionalista 80 anos despois. Hai un problema de memoria, hai un problema de elaboración da nosa memoria, hai un problema historiográfico. Non puxemos o foco, non estamos poñendo o foco onde deberíamos poñer. A Segunda República Española apareceu da man da República Catalá de 1931, que orientou a proclamación da galega 2 meses despois. Hai 2 anos, nós vivemos unha nova proclamación da República Catalá. De feito, en canto gravamos este programa, asistimos a un enfrentamento brutal entre un réxime supremacista e totalitario, disfrazado de democracia occidental, e a dignidade do pobo catalán, insólita na Europa actual. Sube o mono azul con Jorge Cremades e Vendetta, el que nos pon imaginario que aspiramos un mundo sen patrón nin amo. O réxime español está a alimentar o fascismo e a represión como saída desesperada á crise catalá. Calquerún que coñecera a independencia cubana a encontrar paralelismos inevitáveis de balbordo españolista, supremacista e sanguinario antes da derrota. Igualmente, o paradigma de loita anticolonial do século XX, a independencia irlandesa, resultaría impensável sen a represión brutal contra os líderes da proclamación de Pascua. Fusilar un James Connolly ou un Padraig Pearse na Europa de 1916 é moi parecido a condenar a Cuixart a 9 anos e a Junqueras a 13 en 2019. Entre mentes, nós queremos agradecerlle ao Carlos Calvo a súa inestimable axuda documental para a realización deste programa. Non leva nen 2 meses libre após 7 anos nas cadeas españolas, e por iso cumpre agradecerlle ainda máis. Entre vendas e cadeas aspiramos a borrar a tristura dese rostro. Antón Santos, o entrevistado que era a columna vertebral deste podcast, tamén foi liberado hai só 2 anos. María, que leva áreas das citas xornalísticas aínda o ano pasado. Se cadra, eles son o mellor argumento para anticipar por que España vai ser inevitablemente derrotada en Cataluña. E tamén aquí. Quixeron afundirnos, somos imparables. A farsa xa se acaba, desfrutemos da catarse. Non vale retroceder, máis cedo que tarde tomaremos o poder. E da igual o que queremos facer, non viñemos ata aquí para desfalecer. Non vale retroceder, máis cedo que tarde tomaremos o poder. Tomaremos o futuro, venceremos.